A Borrasca Diego está deixando moita chuvia e vento intenso. En puntos como a Viveiro, os refachos superaron os 120 km por hora. Tamén notarían que non deixou de chover. En Boiro recolleron máis de 50 litros por metro cadrado. Nada máis marche Diego, entrará en Galicia unha nova borrasca. Evelyn, dende o luns, vai complicar o inicio da Semana Santa. Moi boas tardes, hai avisos por temporal costeiro en Lugo, no suroeste da Coruña. Si, o máis duro viviuse durante a madrugada. Houbo aviso laranxa por vento forte, pero ao longo da mañá baixou a intensidade a amarelo. Imos ata Coruña a ver como está resto a situación no mar. Raquel. Situación complicada se vi na costa. Como vedes, continúa soprando o vento con forza e o mar está revolto. Agora mesmo, atención, está posta na altura de onda, que vai en aumento. Semella iso sí que o peor desta borrasca xa pasou. Se contan con ver este espectáculo marítimo de preto, lembren, precaución, tanto máis lonxe, mellor. E en cousa de media hora, ás 3 da tarde, comeza a operación saída da Semana Santa. Faremos moitas viaxes en pouco tempo e a meteoroloxía xa ven que non acompaña. Demetrio. Sí, por iso a mensaxe de tráfico é moi clara. Extremar as medidas de precaución á hora de coller o coche. Calculase que nestes primeiros días en Galicia realizaránse ao redor de 1.400.000 desplazamentos. As horas máis complicadas entre as 6 da tarde de hoxe e as 9 da noite e mañá entre as 10 da mañá e a 1 do mediodía. Teñalo en conta. Un día como hoy, tanta lluvia, conviene llevar las luces encendidas siempre, un peatón que se desplace por las carreteras, el chaleco reflectante, reducir la velocidad y mantener siempre la distancia de seguridad con el vehículo que precede para, en el caso de que haya que frenar, hacerlo con seguridad. E o prezo dos carburantes marca esta saída de vacacións. Vai ser a Semana Santa cos combustibles máis caros da historia. Incluso descontando os 20 céntimos por litro, o gasóleo vai nos custar casi un 40% máis que na Semana Santa do ano pasado. O susto é menor se temos coche de gasolina. Subiu, pero menos. Está un 20% máis cara que no 2021. La más cara de toda la historia, no lo sé, yo creo que vendrán más caras todavía. Lo que llevo visto, lo que hablando aquí con la gente, es que va a coger el coche, llegar al hotel y ahí se va a quedar el coche y hacer senderismo. A Xunta acaba de aprobar axudas para as gasolineiras, tamén para outras PEMES e autónomos afectados polo impacto económico da guerra en Ucraína. As axudas van dos 3.000 aos 300.000 euros. E é que algunhas pequenas empresas, para elas, as materias primas, custanlle xa un 50% máis que antes. E a partir desta medianoite, Galicia elimina todas as restriccións na hostalería, recupérase o 100% da ocupación nos bares, nas cafeterías e os restaurantes e non haberá límite de comensais por mesa. A nova coincide co inicio da Semana Santa, o sector turístico é optimista, considera que esta vai ser a Semana Santa da recuperación. Agárdase que en Galicia a ocupación roce o 80%. Creemos que se pode chegar a ese 80% de ocupación, tamén dependendo un poquiniño desas reservas de última hora. E o horror da guerra segue chamando as nosas portas. As tropas rusas arrasan Ucraína e deixan imaxes durísimas, xa lle lo advertimos, moi difíciles de ver. Hoxe atacaron con mísiles unha estación de tren ataigada de xente que tentaba fuxir do leste do país pensando que era un corredor seguro, como lles dixeran. No ataque morreron ducias de persoas e máis dun cento quedaron feridas. Rusia nega a súa implicación, igual que fixo coas matanzas en Bucha. En Ucraína están hoxe a presidenta da Comisión Europea e o alto representante de Asuntos Exteriores, Josep Borrell. Anunciaron que Bruxelas vai destinar outros 500 millóns de euros para enviar máis armas e axuda militar para a defensa ucraína. A de hoxe tamén é unha xornada de reaccións á viaxe de Pedro Sánchez a Marrocos. Houbo declaración conxunta sen ningunha referencia á integridade territorial dos dous países en relación a Ceuta ou Melilla. O presidente do goberno avalou o plan de Marrocos pro Sáhara Occidental, un xiro político que levanta críticas. Feijóo ve inaceptable o resultado desta viaxe, di que descoñece o acordo se é que o hai. Le entregamos a Marrocos sin hablar con nadie, pois o objetivo fundamental que é o Sáhara, formando parte da soberanía do país marroquí. Sobre Ceuta, Melilla e as aguas de Canarias non sabemos absolutamente nada. O hecho de que existan fronteras normalizadas entre Ceuta e Melilla van en esta línea, non é un tema de debate. A españolidade de Ceuta e Melilla e a integridade territorial do noso país non é un tema que se haya debatido ni se vaya a debatir.
Desa viaxe de Sánchez deu moito que falar a bandeira de España que ven a esquerda do presidente. Está boca abaixo, que en linguaxe de bandeira significa rendición. Todo apunta a un despiste dos equipos de protocolo marroquís, pero o certo é que non é a primeira vez que pasa. Na reunión con Mohamed VI con Zapatero en 2001 aparecía un mapa no que as Canarias formaban parte de Marrocos. E hoxe en Cambados pasan a disposición xudicial os detidos na operación que desbaratou unha rede de fabricación de narcolanchas. Natalia. Un paso a disposición judicial que continúa nestes momentos e que se vai a prolongar ao longo desta tarde unha vez que o xuez levantou xa o segredo de sumario e os abogados destes detidos coñecen as dilixencias que pesan sobre eles. Están acusados de tráfico de drogas, pertenza a banda criminal e contrabando de xénero prohibido. A operación denominada Munari continúa aberta e non se desbotan novas detencións. Pola tarde o tempo estará máis tranquilo que pola mañá, con algúns chubascos aínda, pero que irán remitindo mesmo. Se poden abrir claros. As temperaturas soben no norte de Lugo e da Coruña.